Asunta publica no Diario Oficial de Galicia as directrices para facilitar a conservación e limpeza dos case 15.000 km de ríos da demarcación hidrográfica Galicia-Costa. A Conselleira de Infraestructuras e Mobilidades, xunto coa directora de Augas de Galicia, presentou estas directrices técnicas sobre as tarefas de mantemento fluvial. A Xunta publica hoxe no Diario Oficial de Galicia unha das directrices para facilitar as tarefas de conservación e limpeza nos case 15.000 km de ríos existentes na demarcación hidrográfica Galicia Costa. A Conselleira de Infraestructuras e Movilidade, Etel Vázquez, a Directora de Augas de Galicia, Teresa Gutiérrez, presentaron esta mañá en rolda de prensa esta instrucción que pretende contribuir a unha mellor xestión fluvial na comunidade, unha responsabilidade compartida entre a Administración Autonómica e os municipios aos que lles corresponde a xestión do preto de 300 km de treito urbano dos ríos. Para facilitar a competencia local, o goberno galego pon a disposición dos municipios un detallado visor GIS para identificar os tramos nos que lles afetan as citadas tarefas. Etel Vázquez precisou que a instrucción publicada hoxe organizou organiza o traballo a realizar por augas de Galicia nos treitos non urbanos. No ano 2017, o Tribunal Supremo emitiu unha sentenza como consecuencia dun artículo do Plan Hidrolóxico Nacional, o 28, o artigo 28, e ven aclarar que son os concellos os responsables do mantemento e da limpeza dos cauces en treitos urbanos. Este aspecto, eh, o certo é que aínda non é coñecido por todos os concellos, eh, é eh, de suma importancia e por eso hoxe o Diario Oficial de Galicia publica unha instrucción na que se aclara este extremo e tamén ofrece unha, re, unha ferramenta importante para os concellos para identificar estes treitos urbanos eh, cuxa limpeza pois é responsabilidade das, das administracións locais. Temos un visor GIS en Augas de Galicia a disposición eh, de todos no que se mostran eh, os mapas e as zonas dos treitos urbanos e das zonas urbanas e tamén pois, aproveitamos a instrucción que xa é publicada o Senodoga para protocolizar as diferentes tarefas eh, de, de conservación e limpeza de ríos. Acompaña... A conselleira indicou que a conservación aceitada dos ríos necesita dunha boa coordinación e da implicación de todas as administracións con responsabilidades, así como da sociedade en xeral. Neste senso destacou que hai inundacións inevitables, pero se os leitos están limpos, coitados e respetan a súa mecánica natural, minimizarán os riscos de asolagamentos. O contexto de cambio climático está facendo que en Galicia se empecen a registrar precipitacións con patróns diferentes dos que tradicionalmente se tiña. Agora hai períodos secos máis longos que deixan paso a chuvias intensas, fenómeno que obriga a protección contra as secas, pero tamén contra as inundacións. Por outra parte, a Conselleira tamén avanzou a aprobación este ano dun decreto que permitirá a realización de obras menores a carón de leitos fluviais fora de espazos protexidos só cunha declaración responsable ante Augas de Galicia, sen ter que agardar a autorización. Explicou que se está iniciando a tramitación deste decreto que posibilitará que as persoas que queiran levar a cabo un retellado, un cambio de fiestras, acondicionar un baño ou facer un peche poidan facelo sen ter que agardar pola licencia da Administración Hidráulica.